Vale, boas tardes. Feliz ano a todos. Bueno, estamos hoxe convocados para o pleno número 1 do ano 2026, pleno extraordinario. Dentro dos puntos que teremos no día de hoxe, no punto 1 teremos o expediente 1186/2025, que son subvencións solicitadas a outra administración. Trátase do POS de gasto social para o ano 2026. Visto que o Concello de Outes lle corresponden máis de 83.000 euros da achega provincial destinados a gastos sociais, o Goberno Municipal trae a este pleno unha proposta para dedicalos a contribuir á cobertura de gastos correntes derivado das axudas de emerxencia social e máis da achega municipal ao servicio de axuda no fogar na modalidade de dependencia. Bueno, tiveron a disposición todo relativo ao expediente. Por lo tanto, vou dar a palabra á voceira de Compromiso Outes. Boas tardes, moitas gracias. Bueno, vemos que se sigue unha línea semellante a que se viña seguindo, que é utilizar o POS social para cubrir os gastos en emerxencias sociais e axudar ao financiamento do SAF. Bueno, isto derívase tamén do financiamento insuficiente da Xunta de Galicia para o Servicio de Axuda no Fogar. Bueno, estuvemos mirando se había algunha outra iniciativa como a que o noso goberno tivera de axudas para material asistencial. Entendemos que, ao non vela, entendemos que a demanda está coberta co préstamo municipal de material asistencial que lanzou o noso goberno. Bueno, entendemos que está correcto. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o voceira do BNG. Hola, boa noite. Sí, como ben decíamos, é unha aportación da Deputación da Coruña para o POS social. Nós sí que, bueno, queríamos comentar que xa se comentou un pouco na comisión, non? Esta aportación do POS social que este ano serían 83.159,48 euros, vai todo a gasto corrente. Nós temos feito tamén, cando gobernábamos, o destino destes cartos a gasto corrente para a dependencia. Quero recordar que naquel momento se nos criticaba bastante que fora cara a gasto corrente, pero como entendíamos tamén naquel momento, que é unha necesidade porque están os servicios sociales, sobre todo a atención á dependencia, pouco financiados pola Xunta, porque temos que ter en conta, como así pon o informe da traballadora social do Concello, que a hora do SAF pasou de 14,30 euros hora a 19,90 e sigue estando infrafinanciada por a Xunta de Galicia, que é a que ten as competencias, porque a Deputación non ten competencias en servicios sociales e, ainda así, aporta cada ano a todos os concellos da provincia para que podan facer contribuir a este gasto, non? Que cada vez vemos que os concellos temos máis persoas maiores, sin dúda é necesaria a atención a todas elas. Así que nós votaremos a favor deste punto. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero. Ben, bueno, en canto á maior dotación que se leva a cabo, que se debe cubrir o Concello, referente á axuda no fogar na modalidade de dependencia, temos que decir que no orzamento xa se aumentou esa partida para poder ascender a un incremento de 4.600 horas. 4.600 horas. Isto vai a permitir, bueno, previsiblemente, eliminar a listaxe da garda de todos os grados 3 e 2 que temos na actualidade. Para nós, a atención, desde logo, dos outenses en situación de dependencia é unha prioridade, sobre todo, como se dixemos, os incluídos no grado 3 e no grado 2, que son as persoas máis vulnerables e as que máis axuda necesitan. Por iso consideramos que, dadas as circunstancias, a proposta que facemos é a máis adecuada para atender as necesidades máis prioritarias dos veciños con recursos dos que dispoñemos. Non sei se quere engadir algo a voceira de Compromiso. Bueno, simplemente por destacar, comentaban que, bueno, por parte da Xunta de Galicia a aportación pasa dos 452.000 euros
bueno, a aportación que fai a Diputación non é unha aportación, é unha posta a disposición dos veciños e veciñas de Outes. Quen decide destinar eses cartos a servicio de axuda no fogar é o Concello. O que dá a axuda directa é a Xunta de Galicia, como xa digo, por importe de máis de 452.000 euros. Nada máis, vamos a proceder á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Ben, no punto 2 do día de hoxe traese o expediente 707/2024, que é a aprobación da auditoría e o plan de traballo de medidas correctoras. Bueno, pois, no mes de setembro do ano 2024 entregouse ao Concello de Outes unha auditoría municipal de abastecemento para minimizar as pérdidas de auga. Bueno, unha auditoría financiada en parte pola Xunta de Galicia que traemos ao Pleno para aprobar coas medidas correctoras incluídas no documento. Un dos obxectivos de traer ao Pleno esta auditoría é para poder optar a posibles liñas de axuda para a execución dos traballos previstos nela. Sen máis, cedo a palabra á voceira de Compromiso Outes. Bueno, aquí simplemente facer fincapé que é un expediente que viña dende o noso goberno, foi unha auditoría que se tramitou dende o noso goberno, sabendo que o sistema de abastecemento de auga era un sistema deficiente e que necesita de melloras. Bueno, hai subvencións axudas da Xunta e penso que de outras administracións para as que se necesita unha auditoría para partir de... Bueno, hai que partir de algo para poder facer os arranxos necesarios para que o sistema funcione como é debido. Bueno, nos vamos a aprobalo. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, ben, destacando que evidentemente era un trámite que xa viña do noso goberno, do goberno anterior. Evidentemente estamos a favor de dar contas e por tanto, ter ben recollido nun documento cal é o estado real da rede de abastecemento municipal e sabendo das deficiencias acumuladas ao longo de moitos anos, bueno, pois é cuestión de ir arranxando todas estas deficiencias, sobre todo poñendo fincapé nas máis urxentes, non? Ademais, dentro do BNG gustaríanos facer tamén fincapé na necesidade de ir pensando non só no arranxo e mantemento, que evidentemente é o urxente, pero tamén ir pensando en levar este servizo a outros núcleos de poboación que a día de hoxe non gozan e que seguramente estarían interesados en conectarse á rede de abastecemento municipal. Por lo tanto, bueno, pues deixamos aí esa proposta e evidentemente imos a votar a favor. Moitas gracias, ten a palabra. Ben, desde logo que é unha auditoría que, como xa dixemos, é de setembro do ano 2024, ou simplemente que é unha auditoría que quedou aí no caixón. E nós consideramos de que hai que seguir con ela, hai que traballar e se houbera un poquinho máis de interés, pois xa souberan esas medidas que están aí traído a un pleno e se souberan feito propostas, pero, bueno, está claro que non se trouxo, bueno, a nosa responsabilidade consideramos que é traer a pleno esta auditoría e levar a cabo as melloras que sean necesarias. Sen máis, se quere argumentar alguna cousiña máis. Sí, bueno, decir que o interés tiñámolo, a auditoría recibímolo en setembro, vostedes entraron a gobernar en febreiro, non houve moito marxen. Sí, ten a palabra o voceiro BNG. Sí, a verdad, eu creo que vostede patinou un pouquiño, teño que dicirlo, porque, efectivamente, como comenta a compañera de Compromiso Outes, pois nós tivemos esta auditoría apenas uns meses escasos, cando vostedes tiveron nun caixón un ano, casi, dende que entraron a través da moción de censura. Pero tamén hai que dicir unha cousa, das medidas que se propoñen nesta auditoría, unha das importantes, efectivamente, é mudar as canalizacións e as tubaxes, porque hai moitas que hai que cambiar, como son as de fibrocemento, e o goberno anterior deixamos aprobado un proxecto justamente para cambiar un treito moi grande como é a Avenida de Fisterra. Investimento de máis de 200.000 euros que deixamos aprobados e deixamos, polo tanto, deberes feitos en base a esta auditoría. Polo tanto, non lle falta a verdad. Non lle falta a verdad. Faga a favor.
Ten a palabra o Concello. Ben, desde logo que a auditoría estaba no caixón cando nós chegamos, estáse traballando nela porque previsiblemente salgan líneas de axudas pronto e por iso ven neste intre. Esta auditoría, aprobala con anterioridade, ao mellor non tiña maior ni menor repercusión. O que si está claro é que este goberno, desde que chegou, traballou na línea da rede de abastecemento. En 10 meses, ben, vostede fala de ten proxectos para facer, pero tamén se olvidaron de limpiar e sellar os depósitos de Buel desde o ano 2019, que non se lle toca. Igual se olvidaron da línea de captación de RO, que estaba rota e non estaba en condicións a hora de suministrar o depósito da planta de RO. E tamén nos preocupamos en unha cuestión de que os veciños viñan demandando, que é que a auga ás casas estaba chegando de color marrón. Polo tanto, fixéronse as intervencións pertinentes ose por ose se pode ver unha gran melloría na turbidez da auga que suministra aos veciños e veciñas de Outes. Eu creo que esta mellora do filtrado, bueno, eu entendo que a vostedes non lle preocupaba, a nós sí, e por iso intervimos nela, máis alá de que tuéramos ou non tuéramos unha auditoría feita. Son prioridades que hai que atender e a auditoría, como ben sabe, é para tomar medidas nas pérdidas na rede. Pero a rede de abastecemento ten outras cuestións que hai que atender e que non atenderon. Desde logo, o que queremos é evitar episodios como os que vivimos no mes de outubro do ano 2024, que padeceron os veciños e veciñas de Outes, e que, ademais, ainda estamos pagando con multas de ata 9.500 euros. Por lo tanto, a auditoría sí, e vámola a aprobar, pero tamén hai que traballar na rede en varios e en moitos máis aspectos que non fixeron. Sin máis, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ben, e no punto 3 do día de hoxe, ben, a aprobación igualmente da auditoría de saneamento e plan de traballo de medidas correctoras. Ben, trátase de unha auditoría que no mes de xuño encargouse, foi subvencionada tamén, como pasou ca rede de abastecemento pola Xunta de Galicia. Tivemos a disponibilidade dela a principios do mes de outubro, onde se establece un plan de traballo de medidas correctoras que traemos ao pleno para aprobar xunto co esa auditoría feita. Como no caso anterior, un dos obxectivos de traer ao pleno esta auditoría é para poder optar a posibles liñas de axuda para a execución dos traballos previstos nela. Bueno, tiveron a documentación a súa disposición e cedo a palabra á voceira de Compromiso Outes. De igual modo que na rede de abastecemento, estamos, bueno, gustanos saber que se sigue avanzando para mellorar o deficiente sistema de saneamento que temos en Outes, que empezamos a mellorar coa arranxo da EDAR, que seguimos mellorando coa corrección das filtracións dos pozos do saneamento e que vostedes seguirán, entendo, mellorando gracias a esta auditoría. Sen máis. Ten a palabra o voceiro do BNG. Efectivamente, o saneamento e a depuración de aguas residuais pois é un tema que no BNG levamos moitos anos poñendo en riba da mesa e consideramos que este é un paso máis dentro das accións que tamén se tomaron nos anos anteriores, como ben comentaba a compañeira, nunha actuación fundamental que foi o arranxo da depuradora principal da Serra de Outes, que, como ben sabedes, sirve tamén aos núcleos dende o Freixo, Ro e San Cosme ata a Serra, e, polo tanto, efectivamente, esta auditoría amosa unhas deficiencias que levan moitos anos, con necesidade de arranxarse, e agardamos, efectivamente, que unha vez aprobado este plan, se sigan tomando as medidas que se estaban tomando estes anos anteriores en arranxar as deficiencias que ten a rede. A min hai unha cuestión que lle quero preguntar, porque me chamou a atención vendo a auditoría. Unha das actuacións non é a máis urxente, efectivamente, a máis urxente agardo que se esa
a que se arranxe cunha futura axuda no seu sentido, que é o verquido, pero unha das actuacións, se non a actuación máis cara, é un aporte de augas de 200.000 metros cúbicos anuais dende Tarás, que baixa hasta o colector. Justamente coincide co tramo que fai un mes trouxeron aquí un proxecto que puideron modificar ou puideron contemplar atrasalo con intención de arranxalo para o asfaltado desa vía. Unha vía onde debería que separar as augas pluviais da choiva do que ven sendo a rede de saneamento, xa que isto supón unha sobrecarga moi grande para a depuradora. Ben, tendo en conta que no proxecto que vostedes presentaron e aprobaron para o POS en decembro non se contempla ningunha partida para ese final e que esta auditoría está asinada un par de meses antes, gostaríanos saber se teñen previsto algunha actuación previa a esa obra aprobada ou como van facer para non asfaltar, despois romper, arranxar ou se é que van deixar esa problemática posta no tempo. Así que me gustaría que nos responderan a esta cuestión. Ten a palabra o voceiro. Bueno, como se digo, isto trátase de unha auditoría para detectar filtracións na rede de saneamento. Como poden ver, é unha auditoría que se fixo no mes de xuño, tuvamos a disposición no mes de outubro, e xa a traemos con celeridade a principios de ano, non como a anterior auditoría que botou o tempo que botou no caixón. Preocúpanos, estamos traballando sobre ela. En canto ás deficiencias da rede, é unha cuestión que nós xa levamos dicindo fai moito tempo, é que vimos que o anterior goberno non interveu, nin fixo o que tiña que facer con respecto á rede de saneamento. Nós estámoslo facendo, trouxemos esta auditoría para aprobar e para seguir tomando medidas sobre ela. Primeiro, aprobar a auditoría e logo despois toman esas medidas, señor Núñez. Polo tanto, é o que lle podo decir ao respecto. Non sei se quere facer algún tipo de... Ten algunha cuestión? Home, insisto, eu creo que é importante que un goberno teña previsión e que teña coñecemento das cousas que fai e das cousas que ten. A auditoría pon en riba da mesa un problema que, ao mellor, cando estaba feito o proxecto ou cando estaban facendo o proxecto non estaba contemplado, pero que, dende que teñan auditoría, podían modificar ou a súa previsión en forma a iso, porque, home, eu entendo que non é o máis óptimo nin o máis eficiente botar un asfalto a unha carretera e dali a un tempo rompelo para arreglar un problema que xa sabemos que está aí. Entón, home, eso eu penso que o deberían apuntar para ir facendo antes de que se cometa esa obra. E, bueno, en fin, eu ante as súas manipulacións e as súas mentiras non teño nada máis que dicir porque pense ben. Perdón, por favor, mantéñanse en silencio. Mentiras e calificativos, a verdad, que lamentables pola súa parte, señor Núñez. Estamos traendo unha auditoría de medidas correctoras, é o que traemos, tomaránse posteriormente as medidas pertinentes. O que sí lle podo adiantar é que nestes últimos 10 meses fixemos un traballo moi importante sobre a rede de saneamento. Ademais de facer a auditoría, de traela a aprobar hoxe, fixemos a limpieza dos bombeos, que facía anos que non se facían. Non se sabía o que era eso. Tuvemos que traer, desde logo, equipos especializados para poder facelo, por o abandono que sufrían as estacións de bombeo que dispoñíamos no Concello de Outes. Houve que reparar cestóns e guías para a colocación de bombas. Estaban podres ou inexistentes. Iso é o que se estuvo facendo durante estes meses. Elementos todos básicos para o funcionamento da rede. Tamén se invertiron máis de 48.000 euros para a colocación de bombeos na central, no Requeixiño e en Vendimón, porque non existían. Estaba o sistema de saneamento nun estado moi deficiente. E agora o seguinte paso que vamos a facer é a aprobación desta auditoría e seguir traballando na mesma línea. Gústelle ou non lle guste. Sin máis, vamos pasar á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade.
e levántase a sesión. Moitísimas gracias.